Primeiro encontro entre o alcalde de Vila García e o novo delegado do goberno en Galicia. José Miñones reuniuse con Alberto Varela esta mañá en Rabella. O rexedor aproveitou a ocasión para poñer en riba da mesa algunha das asignaturas pendentes que ten coa cidade o Executivo Central. A primeira, o remate do paseo marítimo. Un dos concellos máis turísticos do Salnés, trasladaba yo o delegado do goberno, non pode permitirse pois ter o paseo sin acabar. É necesario que por parte de Costas, por parte do Goberno do Estado, se remate canto antes ese paseo. Reclamou tamén unha actuación nunha das vías de acceso á cidade, a Avenida de Rubiáns. Vila García ten redactado un proxecto básico de execución para mellora con cargas bici, que ademais vai en liña no que está pedindo Europa, que é unha descarbonización. Aí se propoñen, ademais de anchar a beira rúas, cargas bici, e poñendo un valor o esforzo que está facendo esta cidade de acordo a Axenda 2030. O alcalde tamén abordou as novas conexións con Madrid por tren. Varela celebra que a cidade volva a ter conexión directa coa capital do Estado, pero pide máis. Tal e como lle trasladei ao secretario de Estado de Transportes outro día, falamos agora co delegado do goberno, pois unha zona tan importante turísticamente como é toda a comarca do Salnés, non é solamente a estación do tren de Vila García, senón de toda a comarca do Salnés, pois é unha pena non aproveitar esas frecuencias xa establecidas con ter novos viaxes a Madrid. O delegado do goberno escoitou as demandas do alcalde, pero tampouco perdeu ocasión para lembrar algúns dos programas impulsados polo Executivo de Pedro Sánchez. José Miñones, coa pandemia en primeiro plano, puxo en valor o escudo social impulsado polo goberno. O primeiro que facemos é poñer en valor algo que normalmente queda en olvido, que é todo o financiamento que se leva realizado por parte do Goberno de España durante esta crise sanitaria, con esta pandemia, e que o denominamos como ese escudo social, onde as cifras falan por si mesmas. É dicir, son cifras que recollen ese compromiso do Goberno nos momentos máis difíciles e cunha crise, xa digo, sanitaria e económica. Entendo, delegado, que nestes momentos as políticas sociais deben situarse por riba de todo sen perder de vista as melloras en infraestructuras.